Ola, bos días a todos, señor rector, señoras e señores. Para min, como decano, a maiores como Mariñán, poder exercer de mestre de ceremonias xunto ca directora da escola, doña Aurelia Blanco, deste acto de homenaxe previo ao nomeamento como doutor honoris causa pola Universidade da Coruña de don Isaac Díaz Pardo. Este acto permítenos chegar aos alumnos da Facultade de Económicas e aos da Escola de Empresariais a figura do que hoxe sería considerado un exemplo de emprendedor. Unha persoa que con 28 anos abandonou a súa actividade nas artes plásticas e comezou a súa obra como ceramista montando unha planta industrial en o Castro de Samuedo, en Sada, orixe do conxunto de empresas que hoxe conocemos como nome de Sargadelos. Poucos anos máis tarde, na Argentina empeza unha nova experiencia coa montaxe de unha nova industria cerámica na Madalena, a apenas 100 kilómetros de Bos Aires. Ali tamén crea, xunto a Luis Ioane, o Laboratorio de Formas e proxecta crear empresas que máis tarde levaría a práctica aquí en Galicia. Don Isaac Díaz Pardo demostrounos ao longo da súa trayectoria que unha iniciativa empresarial pode buscar unha actividade económica que, creando valor, non supoña a destrucción do noso entorno, como é a fábrica de Sargadelos, e que, ademais, sirva para preservar a cultura e identidade de Galicia mediante o apoio a unha editorial, Edicións do Castro, a creación dun museo, o Museo de Arte Contemporáneo, o Museo Carlos Maside, ou, por exemplo, un centro para o estudio da comunicación, o Instituto Galego da Información. Na nosa opinión, e para concluir, porque queremos que o acto sexa dinámico e haxa máis outros interventes moito máis cualificados que o decano para facer unha semblanza de Díaz Pardo, concluir que para nós Díaz Pardo sería un bo exemplo do que se conoce como unha persona que fai país. E, sin máis, pois lles vou ir presentando aos distintos compañeros que están con nos aquí na mesa neste pequeno homenaxe a Díaz Pardo. Ten a palabra doña Aurelia Blanco, directora da escola. Bueno, pues buenos días a todos. Y yo, en fin, ya las palabras del decano pues las suscribo totalmente, pero me gustaría, pues eso, felicitar al señor Díaz Pardo, pues bueno, pues me parece una persona, pues eso, muy entrañable, me parece una persona muy importante. Y sobre todo pues en lo que se refiere a la cerámica, porque soy una entusiasta y sobre todo coleccionista, me encanta todo lo de Sargadelos, pero bueno, lo que estamos aquí ahora es haciendo una semblanza y haciéndole un pequeño homenaje al gran profesional, al gran galleguista. Y pues en fin, como el profesor, el decano, pues no quiero cansarles, simplemente suscribir todo lo que dijo y bueno, pues darles la bienvenida al centro, que es lo que nos corresponde, nada más. Gracias. Ben, no orden de intervención queríamos irlle presentando, sobre todo porque aquí hai unha cantidad importante de estudiantes, as distintas persoas que nos acompañan nesta mesa. O primeiro en intervir é don Casto Varela Gesto, é un economista que despois de unha amplia experiencia no sector privado de máis de 10 anos en empresas importantes como pode ser Cubertas e MZV ou Feiraco, pasou á Administración Autonómica como director xeral de Promoción e Incentivos da Consellería de Economía. Xa desde a súa creación no ano 1992 formou parte do equipo de dirección do IGAPE e ocupa na actualidade o posto director da área de promoción, innovación e información empresarial. Ten a palabra don Casto Varela. Bueno, bons días a todos. Estou encantado de estar aquí por dos motivos en especial. O primeiro, en especial, por realzar a figura de un home que é un exemplo para Galicia, non solamente no aspecto empresarial, senón tamén, sobre todo, no aspecto humano, no aspecto intelectual, no aspecto de compromiso. É un exemplo para as xeneracións actuales que diríamos realzar nos medios públicos como forma de comportamento nunha sociedade que quere ter futuro.
eu tenho unha fortuna, outro motivo de estar aquí é que estou entre xente xoven nunha facultade como esta, que sempre é interesante, porque está o futuro de Galicia aquí. Eu tenho a fortuna de conocer algo a don Isaac, alá polos anos 87, cando era concellal de Facenda do Axuntamento de Santiago. El, constame que era moi amigo de Xerardo Estévez, co cual se entendía moi ben, porque Xerardo tamén era un home moi preocupado pola cultura, pola arquitectura e polo país. E vin nel un home, sobre todo, brillante, pero ao mesmo tempo moi humilde. Un home sinxelo, un home con unha capacidade de compromiso moi importante. E no aspecto que nos pode afectar o que podemos tomar como exemplo de home emprendedor, e pos diantes que estáis aquí, eu creo que don Isaac tuvo a fortuna, tuvo algunhas fortunas moi importantes, e tamén algunhas desgracias importantes, creo eu. A primeira, a desgracia sería vivir nun tempo sombrío de non liberdade, que asfixia a capacidade creadora das personas, refiro ás dictaduras que viviu, pois aquí, creo que en Argentina, parte dela, non? Pero tamén tuvo a fortuna de vivir nun entorno, de nacer nun entorno familiar, creativo, xa que seu pai era un home comprometido, tanto socialmente, como que era un home que estaba facendo, pois, diseño, tipografía, unha serie de cousas que un neno, me imagino eu, que vai tomando conciencia e aprendendo dentro dun entorno familiar. O entorno familiar e o entorno social é moi importante para definir o futuro dun individuo e dun pueblo. Se un vive ou ten a mala fortuna de nacer nun entorno de dificultades, é difícil que saia para diante. Se Einstein nace, non sei, nunha aldea remota do Perú, pois era difícil que chegara a ser Einstein. Creo que é moi importante, por lo tanto, que ter un entorno social favorable para a creación de empresas, para a creatividade e para o progreso. Eu creo que don Isaac sí que tuvo que as dificultades propias dele. Outra cuestión moi importante para o mundo empresarial e para os emprendedores é a formación. O capital humano que hoxe en día se está falando del de forma recurrente. E don Isaac, pois sopo, creo eu, polo que lín e polo que algo que conozco, pois adquirir esa formación. El estudiou Belas Artes e aí puido pois, prepararse para o que no futuro empresarialmente foi a facer. É un exemplo de cooperación. Usted corríxame, don Isaac, despois, se digo algo que non seña apropiado. Corrixiría que non me chame don. Bueno, pois moita... Me chame Isaac. Pois Isaac, no ano 1941, pois deu un exemplo de cooperación na Escola de Belas Artes. A mí chamou a atención dentro do currículo que 5 alumnos de arquitectura e 5 alumnos de Belas Artes, pois dirixidos por unha persona que se chamaba Sainz de Tejada, pois fixeron un proxecto de cooperación para investigar sobre o diseño industrial, ano 1941. O diseño é unha parte fundamental de un produto, de un servicio. E isto danos un exemplo de que dous departamentos de universidades pois cooperan para facer algo, para superar algo. Cuestión moi importante. Hoxe o conocemento non o temos casi todos. É necesario cooperar con outros. Neste caso, pois estableceuse esta cooperación. Outro exemplo de cooperación, sin o cual non, creo que non sería posible a súa obra, pois foi cando foi a Argentina e con outras persoas intelectuales e artistas, pois decidiron crear o laboratorio de formas e pois decidiron crear empresas. É outro exemplo de cooperación.
que fixeron. Despois, adelantáronse, eu creo que fundamentalmente Isaac é un adelantado a moitas cousas que están a falar hoxe en día nos manuales económicos. Empezaron investigando as materias primas, a ver que se podía facer con elas, como eran, como se comportaban, investigando as pinturas, como alá polo ano 1948, se non teño malo as notas na Planza do Castro. Investigación. É un exemplo de creatividade. Estou non asociando co que é necesario para que haxa un empresario e haxa unha empresa. Un exemplo de creatividade, o Laboratorio de Formas de Galicia. Bueno, que buscando no arte románico, na historia de celta de Galicia, pois foron dando valor creativo, recuperando a nosa historia. E iso é unha base, despois, fundamental para que unha industria cerámica, hoxe en día, poida sobrevivir. Xa non digo se é rentable, poida sobrevivir. Pois é un exemplo de responsabilidade social. Tanto se fala hoxe en día, a responsabilidade social das empresas. É un exemplo, el, e máis o equipo que o acompañou durante a trayectoria histórica, de compromiso cos traballadores, de compromiso que a xente que está no entorno onde se desenvolve a súa actividade, xa que dá entrado a xóvenes para que poidan formarse e practicar pois nas distintas actividades creativas derivadas e conectadas ca industria cerámica. É un exemplo de perseverancia. Un empresario, se non persevera, non alcanzará xamais os obxectivos. E un empresario, casi un individuo. Hai que perseverar cando non no error. Hai que saber fazer autocrítica e cambiar o camiño. Pero o empresario ten que ser moi perseverante, senón haberá momentos de desánimo. Isaac é un home de perseverancia tanto no aspecto empresarial como noutros aspectos políticos e sociales. É un home que a través da empresa soubo facer unha marca. Sargadelos eu non vin ninguna campaña de publicidade na televisión, nin na radio, nin escoitei tampouco nada. Fixo a marca a través da calidad do diseño e do compromiso. Isto é moi importante nunha empresa de cerámica. Hoxe as cerámicas non se poden facer en Europa se non teñen algo adicional que reconozca casi como arte. Se non fano en China, fano en Turquía, fano na India. E seguramente sobreviven aqueles que identifícase o produto casi como arte. E Sargadelos ten todo eso. Nós desde o IGAPE levamos con programa de fomento da cultura emprendedora desde o ano 94, intentando que as novas xeneracións pois se decidan a emprender negocios a través da creación de empresas. O programa está, creo que moi ben diseñado, ten unha parte que é de fomento da vocación empresarial, ao qual hai uns módulos pequenos de 4 horas que se están distribuindo e dando a través de todo o territorio. Asistiron desde o ano 99 hasta o ano pasado 35.000 personas. A partir de aí, pois hai unha xente que se lle ocurre unha idea. Entón, o que temos é un módulo para valorar esa idea. Que viabilidade podría ter desde o punto de vista de que no mercado sea aceptada? Que viabilidade podría ter de facerse técnicamente e que cualidades ten a persona que a ten para ser el mismo o empresario que a leva adiante. Despois temos outro módulo que é para axudarlle a confeccionar o plan de viabilidade e darlle unha formación básica das técnicas empresariales. E por último, unha vez que implanta a empresa, pois hai un módulo de seguimiento e de sponsorización a través de profesionales que o van acompañando hasta que, digamos, que pode voar solo. Ao mesmo tempo, hai apoios financieros, tanto de subvencións como de capital risco,
como de centros de tomar o exemplo de xente viviente como Isaac e outros galegos ilustres, de compromiso, de creación e de creatividade. Eu, en principio, non teño nada máis que dicir, só vai un diálogo, un monólogo. Falamos un pouco máis. Gracias. Ben, a seguinte persoa a intervir sería don Aixo Calvo Silvosa. En principio, supoño que xa conocido aquí na facultad, doutor en Economía, profesor desta facultad, foi vicerrector de Estrategia e Planificación Económica da Universidade da Coruña e na actualidade ocupa o posto de director xeral de Industria, Enerxía e Minas da Consellería de Industria. Moitas gracias, decano. En primeiro lugar, eu quero sumarme aos parabéns que toda a comunidade universitaria está a facer a Isaac Díaz Pardo pola súa trayectoria vital na que debemos incorporar o aspecto persoal, o aspecto como artista, como intelectual, e hoxe estamos na Facultade de Económicas e Empresariais fundamentalmente para recoñecerlle a súa actividade como empresario. Tamén felicito a Universidade por recoñecerlle coa máxima distinción académica que ten, que é a do doutoramento honoris causa, pois isto que para todos os que estamos aquí témolo claro, pero tamén unha forma moitas veces de facerlle ver á sociedade pois que a universidade non está tan lonxe e que con actos como este, pois ese vínculo entre empresa e universidade que moitas veces reclama a universidade e que tamén se reclama desde a empresa, pois é unha realidade ou cada vez máis é unha realidade, ou polo menos debería ser, non? Entón, eu cando preparei esta intervención pensaba pois lembrar todo o que eu contaba aquí como profesor, as teorías sobre o empresario risco, o empresario innovador. Casto pois agora foi facendo un percorrido para demostrar que pois Isaac pois realmente responde en gran medida a todo iso que contamos que é un empresario, non? Unha persoa que se preocupa por innovar, que asume riscos, que é unha persoa inqueda, que é unha persoa que constantemente non está contenta co que hai, cree que hai que ir alén, etc. Todo isto xa se falou por parte de Castro, eu tampouco quero repetir, eu quería un pouco posicionar o tema que temos aquí en relación ao que é a economía xeral, non? Que é a visión que debemos ter, que debo ter agora na responsabilidade presente dende unha consellería, non? Unha consellería máis involucrada no desenvolvemento económico, no desenvolvemento industrial do país. Evidentemente, teño claro que nunha economía social de mercado como a que é a nosa, pois un dos artífices principais, ou por decir de outra forma máis claro, o principal protagonista debe ser precisamente a actuación empresarial. Evidentemente, isto que vou dicir pode parecer unha evidencia, non pode haber empresas se non hai empresarios. Eu creo que Isaac responde precisamente ao papel do empresario, como acabo de dicir hai un momento. E que ten que facer a administración pública de acordo con esta idea? Pois basicamente debe crear as condicións acaídas para favorecer o crecemento empresarial. Condicións que moitas veces deben ir por crear un contorno de estabilidade social e un contorno de estabilidade económica. Evidentemente, todo isto, pois, eu creo, en tanto a economía non é unha ciencia, digamos, exacta, é unha ciencia social e a economía ten que estar ao servizo das persoas e non as persoas ao servizo da economía, pois entón, evidentemente, sempre unha componente de equidade en todas as decisións económicas que se tomen. Evidentemente, dentro de se crear as mellores condicións, debemos pensar en infraestructuras e en servizos apropiados para que as empresas se podan desenvolver con normalidade. Dende a administración hai que promover os marcos normativos, digamos, que máis favorezan o crecemento e o nacemento de novas empresas. Temos que promover sistemas educativos eficientes, sobre todo para incrementar o capital humano que logo se vai incorporar á empresa como capital social, como forza de traballo, non? E, por suposto, tamén temos que crear mecanismos eficientes para a redistribución da renda precisamente para que as empresas tamén podan desenvolverse nos mercados nos que normalmente teñen que colocar os seus produtos, teñen que distribuir, etc. Entón, eu creo que neste marco todos temos un papel. Pero tamén temos que ter claro que a empresa e máis a administración deben procurar que ese modelo de desenvolvemento non sexa a calquera prezo. Nos entendemos que ten que ser un modelo sustentable. Entendendo por sustentabilidade basicamente tres aspectos. Evidentemente ten que haber crecemento económico, por suposto, senón non hai desenvolvemento.
En segundo lugar, ten que haber preservación do contorno ambiental, non podemos medrar a calquera prezo, e ten que ir vinculado ao progreso social. É dicir, o desenvolvemento económico non pode crear fendas insuperables entre persoas, entre individuos, entre países, entre colectivos, etc. Non? Que fai isto dito, así xenéricamente, parece redondo, non? E parece que vamos dicir, non? Bueno, non todos din o mesmo, pero eu creo que se asumimos que a economía ten que estar ao servicio das persoas e non ao revés, eu creo que calquera con dous dedos de frente entende que o crecemento é sustentable ou senón non ten sentido ningún. Que fai unha empresa neste modelo ou neste marco de sustentabilidade? Pois tamén o comentaba Castro. Eu creo que fundamentalmente a empresa ten que asumir dunha maneira activa a súa responsabilidade social corporativa. Eu entendo por tal que a responsabilidade social debe, de alguma maneira, integrarse voluntariamente nas empresas. É dicir, ninguén vai dicir unha empresa que ten que facer no aveiro do que é a RSC, non? E non debe ser unha pose, senón que debe estar perfectamente integrada no que é a formulación estratégica máis básica, que é a misión, visión e valores, e ten que plasmarse cada día en todo o que é o seu sistema de management e dirección, dende os aspectos de aprovisionamento de materias primas até a venda, os servizos postvenda, as relacións cos traballadores, as relacións cos proveedores, é dicir, con todos os stakeholders, os grupos de interese cos que se relacionan. Por tanto, a RSC non é un mero cumprimento das obrigas xurídicas, que iso témolo que dar por feito, non? É ir alén diso. En concreto, se me pregunta en que se pode manifestar, pois ter unha maior presenza do que é o capital humano, ter esa preocupación polo contorno e ter esa preocupación polas relacións co resto dos grupos de persoas cos que se relaciona a empresa. E isto non se fai cun afán, digamos, franciscano, é dicir, porque hai que ser vos, é dicir, isto debe facelo porque ten que estar convencida de que iso incrementa a productividade e, por suposto, dá valor á empresa, que ao final, nas facultades económicas, o que contamos é que a empresa ten como objetivo fundamental incrementar o seu valor. Evidentemente, a manifestación da RSC é múltiple e variada, e ao final, cando unha empresa realmente asume a súa responsabilidade social corporativa, pois as comunidades nas que se asentan esas empresas están orgullosas delas. E podemos decir hoxe, porque todos estamos aquí, participamos, e supoño que as intervencións que vimos escoitando todos estes días é que en Isaac vemos a Sargadelos, e en xeral todos estamos orgullosos de Sargadelos. E por que estamos orgullosos de Sargadelos todos? Eu creo que todos os galegos, non? Porque ao final conseguiu facer, que un pouco vai ser por onde vou argumentar agora, de Galiza a súa imaxe. Bueno, pois porque vemos que desde o punto de vista social hai un respeto polos traballadores, porque vemos que desde o punto de vista, digamos, económico, aparte de xerar beneficio, cousa absolutamente lícita, absolutamente normal, desexable, etc., crear valor, pois ese valor que crea, bueno, pois está un pouco repartido entre a comunidade. Por qué? Porque hai outras iniciativas máis alá do que é estritamente empresarial, porque hai unha serie de cuestións que, ao final, dicimos, home, Sargadelos é unha empresa de Galiza. E isto decímolo sen consideracións ideolóxicas, aí podemos entrar todos. Todos os galegos entendemos que Sargadelos é unha empresa galega. Eu, como decano, eu son mariñán de adopción, non de nacemento, dicir, en Viveiro, cando hai que facer un regalo ben, se regala unha baixera de Sargadelos. Cando queres agasallar a alguén, xa non hai dúbida. Hai que ir a Sargadelos a comprar pois, o agasallo correspondente, non? Entón, isto, se me permitides facer unha pequena reflexión, digamos, teórica, poderíanos facer especular sobre o que é unha empresa galega, non? Que é algo que últimamente se fala moito da galeguidade das empresas, se somos galegos, se non é galega e tal. Eu teño moitas dúbidas ao respecto, non? Do que é unha empresa galega. Moitas veces pensamos que unha empresa galega é aquela que ten propietarios galegos, pode ser. Outras veces dicimos aquela que ten directivos galegos, tamén pode ser. Pode ser unha empresa galega aqueles que ten traballadores maioritariamente galegos ou que opera en Galiza. Pode unha empresa galega aqueles que ten clientes que están sobre todo aquí ou proveedores que son sobre todo galegos. Aquela que ao mellor non dándose estas circunstancias ten os seus centros de decisión en Galiza, pode ser. Aquela
eu creo que aquí habería moito, eu son partidario disto tamén, aquela que tributa en Galiza, por suposto tamén, etcétera, etcétera, etcétera. Eu non sei, ao final, se se me pregunta, bueno, pois logo podemos tomar un café e barallar ou especular sobre esta cuestión, que son as empresas galegas e que dicen ser galegas. Eu teño claro, pero tamén eu teño a miña forma de pensar, non? En calquera caso, todos coincidimos que Sargadelos é unha empresa galega, porque basicamente todas estas cuestións que estou aquí contando concrétanse no que é o grupo de Sargadelos. E remato esta intervención, porque así tamén me pediu o decano, e dixo, bueno, e por que é unha empresa galega? Bueno, pois foi creo que fundamentalmente porque Sargadelos fixo unha aposta clara polo país. Por que? Porque Sargadelos fixo que Galiza fose a súa imaxe de marca. Eu vexo claro na iconografía que hai nas baixelas. Calquera xogo de café de Sargadelos, pois, lembra Galiza, porque son formas, digamos, que nos recordan os nosos pasados, as nosas orixes, as pulseiras, os pendentes. Eu creo que nesa imaxe, Isaac e Sargadelos, e a xente que hai detrás de Isaac, pois fixo unha aposta pola innovación e polo deseño de calidade, o cal nos dá outra clave, é dicir, non estamos falando dun crecemento, digamos, a calquera prezo, é dicir, o crecemento ten que fundamentarse na productividade dos salarios, teñen que ser baixos, porque senón non podemos competir con non sei que de que cada país. Non, non. Aquí, pola calidade, pola innovación, polo produto ben feito. Porque tamén fai, seguindo o argumento, Galiza como distintivo de calidade. Acabo de dicir que os produtos de Sargadelos son un agasallo elegante, demostran distinción, demostran bo gusto, identifican non só, digamos, os produtos, sino a quen os regala como galego. É dicir, eu regalando Sargadelos tamén manifestome como galego. E logo, sobre todo, porque tamén Sargadelos levou a Galiza a identidade, a primeira liña do seu management. É dicir, para mí é fundamental que Sargadelos sempre fixo da lingua unha cuestión central na súa visión e valores empresariais. Tamén Galiza é a beneficiaria, eu non sei se nas contas de resultados, supoño que haberá de todo, non? Pero a min a clave, a idea forte, Galiza é a beneficiaria de parte dese valor que se crea en Sargadelos. E aí falamos do Museo Carlos Maside, falamos do Laboratorio de Formas, falamos do Laboratorio Xeolóxico de Laxe, falamos das edicións do Castro, e coas edicións do Castro, pois eu teño unha experiencia vital. O primeiro libro que lín en galego foron As Memorias dun neno labrego, que están editadas en edicións do Castro. O primeiro libro que caeu nas miñas mans era un produto de Sargadelos. É dicir, e a partir de aí cantos non empezamos lendo en galego polas memorias que era do que aquela se mandaba ler, non? É dicir, ese tamén é un tributo afectivo que temos que facer. E logo, e remato xa, Sargadelos eu creo que cree, vai a redundancia, no desenvolvemento autocentrado de Galiza, que é algo que o novo goberno galego, en xeral, e nomeadamente a Consellería de Innovación e Industria, pois quere potenciar. E hai unha frase que eu teño aquí, porque estive un pouco revisando, papéis, non, para isto, e aí está Isaac, que ao mellor cito, vou citar agora, abro comillas, se nós temos os recursos, o proceso productivo debe completarse aquí. Creo que é unha frase de Isaac. É dicir, nós estamos aquí como administración, como Consellería de Industria, absolutamente convencidos de todo isto. Se nós temos os recursos, temos que completar o proceso productivo aquí, porque iso é o que dá valor á sociedade. E porque iso ten outra trascendencia, iso fai que todos nos, digamos, reivindiquemos como pobo, adquiramos conciencia de selo, adquiramos orgullo de selo, e a partir de aí non temos xa ninguna limitación. Moitas gracias. Ben, a directora da Escola de Empresariais ten que marchar porque ten que estar en Portugal a primeira hora da tarde, entonces o tempo é necesario. Ben, a seguinte intervención é de Víctor Freixanes. Víctor Freixanes é doutor en Filoloxía Románica e profesor na Universidade de Santiago de Compostela. Engade a súa labor docente como calquera profesor de universidade, docente investigadora, unha amplia obra literaria e unha experiencia de máis de 15 anos como empresario da comunicación, sendo hoxe en día director xeral da editorial Galaxia. Moitas gracias, señor decano. Isaac,
Bueno, eu, despois do que se dixo na mesa, non quixera repetirme porque suscribo totalmente as intervencións anteriores, non? E, ademais, tampouco se trata de alongar excesivamente o acto. Por lo tanto, vou intentar facer un esforzo de concentración para transmitirlles a vostedes a miña admiración e o meu cariño por Isaac Díaz Pardo e polo que significa. Primeiro, quero felicitar a Universidade da Coruña pola súa intelixencia. O acto de concederlle a Isaac Díaz Pardo o doutorado honoris causa, que é a máxima distinción académica a que pode aspirar unha persoa, neste caso, permíteme o rector que o diga, honra a Universidade da Coruña. E hai que saber escoller ben os doutorados honoris causa. Xa me entenden que depois hai que revisalos e andar... Honra a Universidade da Coruña. Segundo, que este acto e esta serie de actos alrededor do doutorado honoris causa Isaac Díaz Pardo se celebra na Facultade de Económicas, pareceme unha iniciativa moi inteligente. E aquí vai a miña visión de Isaac. Eu de Isaac teño tres, salientaría, non ordenados xerárquicamente, pero salientaría tres aspectos que a mí me interesa suliñar na miña intervención. Un é o creativo, o Isaac Díaz Pardo artista. Un artista moi autocrítico, que revisa o seu discurso estético dende moi cedo, e que, ademais, o sitúa claramente nunha preocupación social e nun compromiso social que o fai enormemente exixente e que o leva a buscar novas linguaxes, novos modelos de expresión que mesmo o sacan da creación artística. Hai un momento onde Isaac Díaz Pardo decide deixar de ser pintor, inda que sigue pintando, inda que sigue facendo cousas, pero deixa de ser artista plástico, que se entende tradicionalmente por artista plástico, porque a súa visión e a visión das persoas que están con el, ás que logo farei unha pequena referencia, o levan a profundizar na significación da creación artística e na significación do artista na sociedade contemporánea, nas tensións dun tempo histórico moi determinado, Guerra Civil, Segunda Guerra Mundial, confrontación de clases na Europa e en Occidente neses momentos, expansión do conflicto a todo o planeta. Isaac Díaz Pardo viviu xunto con Acero Augusto. Non, Isaac dá a volta e decide avanzar. E iso o leva incluso nun momento determinado a deixar de ser artista plástico, aínda que non a deixar de ser creador. Esa é unha das facetas que eu admiro en Isaac, que é a creación, a plástica, esa tensión interna que o leva a estar sempre construindo e que en algúns aspectos o leva á creación da empresa e a iniciativa da empresa, é dicir, a de volcar na empresa o 90% da súa creatividade. Porque aquí estamos na Facultade de Económicas e hai alumnos e alumnas que o día de mañá intentarán poñer en marcha a empresa. A empresa, calquera tipo de empresa, é o máis estimulante que existe. É unha batalla permanente ca vida e ca creatividade. Perdón pola autocita. Alguén me preguntaba, ti és escritor? Sí, eu escribía novelas, pero agora estou escribindo unha novela todos os días, que é sacar adiante as empresas de comunicación e de cultura nas que estou implicado. Todas as mañás alguén cambiou as fichas do tabaleiro de xadrez que ti deixabas perfectamente ordenadas o día anterior. E tes que volver a recolocalas rapidamente para seguir a partida. A adrenalina que xenera este traballo manténnos moi vivos, non? E é moi estimulante. É verdad que absorbe enormemente a creatividade. A segunda dimensión de Isaac é a súa pertenza a unha xeración que me atrevo a calificar de extraordinaria. Viveron un tempo extraordinario, fora do ordinario, pero ao mesmo tempo estiveron o seu grupo humano. O grupo humano no que Isaac Díaz Pardo se inserta e forma parte é un grupo de extraordinario valor para a cultura galega e do cal todos hoxe podemos considerarnos os seus fillos ou os seus netos.
Sen eles, isto estaría enterrado. Estou falando do grupo co que empata Isaac Díaz Pardo no exilio, tamén no exilio interior do que significan outras persoas que aquí o construíron, e que no caso moi concreto de Isaac pois está Luis Seoane, figura fundamental que el reivindica sempre e que eu digo sempre que é o máis moderno da nosa cultura contemporánea, a figura de Luis Seoane. Está Eduardo Blanco Amor, Rafael Dieste, Lorenzo Varela, é dicir, todo ese grupo de Baltar, os Núñez Búa, o entorno de Castelao en Buenos Aires, todo ese grupo que logo no 63 empezan pouco a pouco a volver e da man, ou polo menos co capitán novo que era Isaac, ademais, colocando as parabólicas e absorbendo información e formación de todos eles, convértese un pouco no xestor, no pulmón, no que avanza, no músculo daquel proxecto que un pouco os exiliados. Igual que a Editorial Galaxia en 1950 nace do exilio interior, Edicións do Castro en 1963, o Laboratorio de Formas, todo o proxecto de Sargadelos nace do exilio exterior, daquel exilio republicano que volve pouco a pouco e que fai caso a unha afirmación que Isaac dixo unha vez ali, cando Rafael Dieste ou Luis Seoane ou Lorenzo Varela falaban de Galicia, e hai un momento en que Isaac dice hai que volver porque ali xa non vos coñece ninguén. Pasou unha pisonadora por riba da memoria do país e como non volvamos, desaparecemos. Entón, ese é algo, o valor ético, o compromiso social, a grandeza de saber que unha parte do noso salario é o diñeiro e a retribución económica que merecemos e que gañamos con o noso esforzo, pero hai unha parte do noso salario, uns poden decir que o 20%, outros poden decir que o 80%, depende das persoas, unha parte do noso salario como traballadores que é saber que o que facemos sirve para algo socialmente, que se enmarca dentro dun proxecto colectivo dunha sociedade. Neste caso, o proxecto colectivo dun país, o que facía referencia a Anxo Calvo na súa intervención. E a terceira parte, que a mí me estimula moito, é a súa condición de empresario da cultura. Aquí falouse da empresa, e falouse da importancia da empresa na construcción dunha sociedade moderna, da iniciativa empresarial nun país que, desgraciadamente, non temos unha cultura de emprendedores. A inmensa maioría dos nosos pais e dos nosos avós, os meus, para empezar, ou eran mestres, funcionarios do magisterio, non profesores da universidade, mestres, ou eran, con toda a grandeza do mestre, ou eran curas, que era unha maneira de pasar, de facer magisterio de outro xeito, ou eran guardias civis. Logo había un sector que eran emigrantes, e non emigraban os máis pobres, ollo, porque esta é unha historia que algún momento habería que revisar. Non sempre emigraban os máis pobres. O meu avó, que acabou na Guardia Civil, non tiña diñeiro nin para un billete para América. E acabou na Guardia Civil. Acabou primeiro na Guerra de África e logo na Guardia Civil. Esa é a realidade dun país. E cando o meu avó, que foi quen me criou, e perdón pola cita, a min e o meu irmán, lle decimos que queremos facer cousas e non necesariamente unhas oposicións, que era para o que nos formaban a todos, nos di aquelo, estadeos equivocados. Hai que traballar para o Estado, porque o Estado nunca quiebra. Frase que me quedou gravada, non? Era o medo a voar, era o medo a avanzar, a asumir o risco, a cultura do risco, o medo a ser maiores, en definitiva, a construir unha sociedade civil que teña capacidade emprendedora, que xenera riqueza, que compita nos mercados internacionais e que sen complexos diga, nós somos así, desta maneira. Non, a sociedade galega durante séculos foi unha sociedade que viviu esperando sempre o amiguiño de fora que lle resolva o problema. E, naturalmente, o amiguiño de fora que lle resolve o problema pide a cambio, pois, un prezo. Iso é, en termos políticos, o que construiu o caciquismo, en certa medida. A debilidade dunha base social que necesitaba un intermediario para que falase co mundo exterior e ca vida. Eso sí, na curta distancia, na pequena parroquia, na nosa leiriña, facémolo moi ben. Sobre todo pleiteando co veciño polo metro cuadrado de leira. Pero logo, cando nos sacan dali, perdémonos. Por iso,
pensar nun país moderno é pensar en emprendedores, pensar en capacidade de risco, asumir a capacidade de equivocarse, de que as cousas ás veces non saen ben, porque non todo é éxito na vida. O fracaso forma parte tamén da vida, e asumir e deprender do fracaso para logo volver a empezar e non desanimarse é algo fundamental nos individuos e nos colectivos humanos. E Isaac, dentro da cultura e dentro da cultura galega, é un exemplo de todo isto. É un exemplo de como a cultura non é ese adxetivo etéreo que de súpeto se nos ocurre aos que escribimos ou esa pincelada maravillosa no cadro, non. A cultura é un valor activo, é un activo económico das sociedades. Na sociedade norteamericana, por exemplo, nos Estados Unidos de Norteamérica, despois da industria armamentística, os ingresos no Produto Interior Bruto dos Estados Unidos máis altos son a industria da cultura. E que entendemos por industria da cultura? A industria da cultura é o mundo do libro, a industria da cultura é o mundo do audiovisual, son os medios de comunicación, é o mundo da plástica, é o mundo todo o que significa valor engadido simbólico sobre un produto. O caolín de Borela é caolín. E o viño branco do Albariño é viño branco. Evidentemente, ten que estar ben elaborado, ten que ter a mínima acidez posible, ten que ter capacidade competitiva nos mercados, pero é viño branco. E vale o que vale o viño branco, en calquera país do mundo. E nin siquiera o noso viño branco é un viño branco maravilloso. Pero se lle poñemos etiqueta do Albariño, se lle poñemos detrás o sol das rías poñéndose no horizonte e brillando e transparentando a través da botella, se lle poñemos a música de Martín Kodax, o Camiño de Santiago, un entorno agradable, unha xente acolledora, un medio ambiente fácil, toda a historia dun país detrás orgulloso de sí mesmo, pero tamén a música de Milladoiro e a música de Andrés Gaos, e o diseño de Sargadelos, e o diseño dos Zaras e dos Adolfo Domínguez, e os esforzos das iniciativas do conxelado que transforman o mundo da pesca a partir dos anos 60. É dicir, se empezamos a sumar iso no valor simbólico desa botella de viño branco, cada vez que pronunciamos unha destas frases, subimos 5 euros. 5 euros do precio de evento público posterior. Por qué? Porque o que estamos comprando, no fondo, é o valor simbólico das cousas na sociedade contemporánea. E o valor simbólico das cousas construíse sobre o valor cultural. E o valor cultural, lóxicamente, sobre a exixencia, estar ao día, a investigación, o I+D. Galicia, nestes momentos, cando entramos nun ilusionante novo período de goberno, está no 0,8% de gasto, de investimento, en I+D no Produto Interior Bruto, cando os países desenvolvidos de Europa aspiran ao 3%. É dicir, isto está como está. Entón, hai illas, milagres, como Isaac, e o que Isaac representa. Non tampouco agora entremos no culto a personalidade que a él non lle gusta. A nosa xeración, Isaac, débovos a nosa identidade, débovos casi todo. Por iso eu cando vos digo que temos que ser capaces de coller o relevo a ver se estamos á altura de, non é pouco compromiso. Eu felicito a universidade e non digo felicito porque non necesita felicitacións, transmito o meu aperta e o meu afecto e a miña admiración a Isaac Díaz Pardo e a súa familia aquí presente. Moitas gracias. O seguinte convidado a intervir nesta sesión é Andrés Varela, é director do Seminario de Sargadelos, Instituto de Investigación que naceu coa finalidade de asesorar ao Grupo Sargadelos en cuestións técnicas, é íntimo colaborador de Isaac Díaz Pardo desde hai máis ou en torno aos 40 anos. A el débese a organización, entre outros, dos encontros estivais en Sargadelos no mes de agosto, que podíamos dicir que é unha universidade de verán no mundo da cerámica, que ainda encima ten a ventaxa de que é de balde. Ten a palabra don Andrés Varela. Bos días. Eu estou de acordo con todo
o que fixeron os meus precedentes compañeiros, e verdadeiramente non sei que decir neste momento deste señor que me está aquí espiando, mirando para min, estará pensando, porque é moi mal pensado, non todos son virtudes, algún defecto tamén ten. Este non se está enterando de nada, este non se enterou para nada nestes 40 anos, e a ver, que che vou a decir? Desde logo, eu lle vou a facer unha confesión que non a fixen hasta agora. Verdadeiramente, fai poucos anos que eu me enterei do que significaba Sargadelos ou que penso que significa Sargadelos. Estando tanto tempo pretendiendo facer platos e máis platos para que saliran ben, para que teran brillo, para que todo eso, a última hora, veñen os chinos, os fan maravillosamente igual que nós, e valen €1. Coño, que hai algo máis que un plato, ten que haber por detrás. Entonces, afondando un pouco nas cousas, claro, tens que darte conta de que, aparte do valor material do plato, que é mínimo, se non hai un valor engadido inmaterial, eso non vale para nada. E, por desgracia, na actualidade, parece que a xente non se está dando conta dese concepto principal que se non é a imaxe, o produto Sargadelos non vale para nada e xa se pode tirar por ele. Entón, cal é o produto Sargadelos? Pois, maquinando un pouco así, reflexionando nestas cousas, empezamos coñecendo Sargadelos porque decían que era unha aldea perto da Mariña de Lugo, que tiñan uns poucos habitantes, un concello pequeniño, que se chamaba Cervo, e ese era o significado xeográfico. Pero, este aquí que tamén, a través de Sargadelos, ten unha historia que ven xa de fai 200 anos, da man dun ilustrado que era Antonio Ibáñez, o que se chamaba Marqués de Sargadelos, e que verdadeiramente foi a primeira planificación de emprendimento industrial capitalista que se fixo en España, que hoxe en día xa se está estudiando nas aulas de economía. Entón, xa era outro significado máis que era a historia que traía detrás ese nome de Sargadelos. Pero este aquí que no ano 1970, outro ilustrado, este se chamaba Ixar Díaz Pablo, chega a Sargadelos e fai outra empresa, pero é unha empresa que dice, este é unha empresa cultural. Entón, eu penso que, desde logo, se non foi o primeiro, sería un dos primeiros que potenciaron en Galicia as empresas culturais que hoxe en día se están desenvolvendo en este país. Pero que máis significa Sargadelos? Todo eso ao largo dos anos, non? Pois Sargadelos tamén significa un estilo de facer cerámica. É un estilo que dice que isto é Sargadelos. Que ten este estilo Sargadelos? Son unhas formas que, aparte de materias primas que son locales, galegas, transformadas con su valor engadido correspondente, pois hablan de tradición, hablan de modernidade. Entonces, todo eso é outro capítulo máis de Sargadelos. E, por último, tamén diría que Sargadelos é o espírito de Sargadelos. É unha forma de entender a vida. Unha forma de entender a vida desde a política, desde os aspectos sociales, políticos, económicos, desde a ética e a estética, pero sempre con Galicia no horizonte. Entón, todos estes significados de Sargadelos hai que poñerles un nome detrás. O nome é Ixar Díaz Pablo. Entón, Sargadelos, Ixar Sargadelos, tanto monte tanto como os Reixes Católicos. Ixa sei que non están de acordo, pero como a mí me mandaron falar, eu falo e digo o que me penta. Entón, esos son todos os significados de Sargadelos, pero verdadeiramente e lamentable e dramáticamente, este home está afastado hoxe en día das empresas e o seu activo máis importante que tivo e ten o nome Sargadelos e Ixar. Ese non se pode entender un sin outro. Eu, personalmente, dudo moito que estas empresas podan ter futuro se van desvinculadas do nome dele. Non sei se podría ser seguindo o que nos foi enseñando, porque verdadeiramente, se un vai profundizando un pouco, casi dan ganas de chorar, porque o que se fixo aquí en Sargadelos, liderado por Ixar, foi poñer as bases de moitas cousas que podían ser en Galicia aplicables non só para facer cerámica, sino para facer moitas máis empresas. Que é o que se puxo? Pois se puxo unha serie, primeiro, para os estudiantes de económicas, que aquí unha cousa sinxela, unha bomba
que ten un volante, ten dous vasos, e os dous vasos están funcionando, e hai un volante que os fai funcionar os dous. Entonces, xa se pode imaginar, se isto nos referimos a Sargadelos, xa se pode imaginar que lle estaba dando a roda do volante. Era isa, era o que aportaba a energía e todo ese rollo. Ben, entonces, por un lado, vai o caldeiro ao pozo e aparece e saca un plato de cerámica. Correcto, é un produto material, unha porcelana bonita, todo iso que dixemos de tradición do mundial. Pero enche polo outro lado e sale unha empresa que vende un valor inmaterial, vende imaxe. Entonces, que é a imaxe? Pois toda unha serie de empreendimentos de empresas que fixo, paralelamente ao que a empresa mercantil fixo, que son as que verdadeiramente son as que lle deron importancia a Sargadelos, as empresas da imaxe. Moitos laboratorios, moitos pequenos empreendimentos, unos nos dedicábamos a estudiar a tecnoloxía sobre como engadir o valor, máis valor engadido ás materias primas. Outros estaban na investigación das formas, esas formas cerámicas que veñen en nosa cultura, gravadas en a nosa memoria de siglos en siglos, pois esos son os que están investigando a parte de diseño, a parte das formas. Pero hai outros que tamén están investigando na investigación histórica. Claro, a investigación histórica era moi necesaria en estes momentos, despois de unha longa noite de pedra que nos durou 40 anos, esa memoria reivindicativa dunha memoria que nos habían enseñado ou nos habían ocultado e manipulado. Entón, había, e hai, en Sargadelos, xente que está dedicada a eso. O paso seguinte é a divulgación de todas esas investigacións. Entón, Edicións do Castro, por un lado, está editando todo o que se está desvelando na parte histórica. Nós, na parte de tecnoloxía e minería, estamos tamén publicando todos os traballos que temos, estamos colaborando cos institutos de xeoloxía, cos institutos de cerámica de Gai en Galicia, e verdadeiramente ese sentimiento, ese espírito é de facer cousas dentro de Galicia por e para Galicia. Entón, así é como entendemos que coincide co que dicía Anxo Cabo o que pode ser unha empresa galega. E, lamentablemente, non sei cal será o futuro desta empresa galega, pero non cabe duda que chegados hasta aquí, o mérito de xa é o recoñecimento que está tendo da sociedade galega, de moitas sociedades galega, porque isto é máis que facer platos, isto é unha forma de entender a vida, e ese pode ser o exemplo que pode transmitir aos máis xóvenes como entender a vida e facerse útil para un país. Moitas gracias. Bueno, para finalizar esta rolda de intervencións, está con nos Alfonso Paz Andrade. Alfonso Paz Andrade, como moitos de vostedes saberán, é fillo de Valentín Paz Andrade, galeguista e socio fundador de Pescanova. Ele é licenciado en Dereito e conselleiro delegado de Pescanova desde hai 30 anos. E a él se lle debe, entre outras cousas, ser o principal responsable da expansión internacional desta empresa mediante a creación de sociedades mixtas en países como poden ser Argentina, Chile, Namibia ou Mozambique, por poñer un exemplo. Ten a palabra Alfonso Paz Andrade. Bos días. Que non cunda o pánico porque xa son o último e supoño que todos están o suficientemente anestesiados para me escoitar. Eu veño aquí con vontade e ledicia a engadir a miña voz ás outras máis autorizadas que xa se pronunciaron aquí. Veño a falar de Isaac Díaz Pardo. Se os homes se lles coñece pola súa executoria vital, cando falamos de Isaac Díaz Pardo, estamos a falar dun dos fillos máis sobranceiros e esgrevios nados na nosa terra Galiza. Festexamos nesta hora a vindeira e inminente investidura como doutor honoris causa
pola Universidade da Coruña, por esta universidade. Rendemos hoxe noso corazón o artista, o compañeiro, o amigo que en xusta correspondencia a quen como Isaac nos ten legado e ensinado tanto. Un home con ideas e forzas rebeldes, as ideas forzas da xente excepcional. Na gama social contemporánea da nosa terra, poucas figuras resultan tan representativas do xenio da época como Isaac Díaz Pardo, artista poliédrico e empresario atípico, porque mal que lle pese, tamén é empresario. A súa rexa personalidade faino aínda hoxe o eixo catalizador de moitas e importantes iniciativas de todo tipo, culturais, sociais, políticas e empresariais. Cando falamos dos homes de empresa, de cotío os vencellamos co axente acaparador de lucros. Por enriba do ancello de enriquecemento persoal, Isaac coloca sempre a súa vontade fundacional en pro e defensa dos intereses de Galiza, da súa amada Galiza. Mercé a esa vontade emprendedora, desenrola dun xeito peculiar e libertario a nosa colectividade recebe o exemplo desinteresado do seu esforzo persoal. Da súa fonte fecunda e laboriosa ten borbullado o crecemento e a renovación das estruturas artísticas galegas nos derradeiros 65 anos. Apertura de filóns de traballo en múltiples eidos, o aproveitamento de recursos esquecidos e desdeñados, a recuperación da memoria histórica, a loita por facer e por fortalecer o sentimento da nosa nacionalidade, o abordaxe dunha reinterpretación a fondo da galeguidade. Óianme, nesta terra onde imperou por décadas a cultura oficialista da rexouba, das queimadas e das enchentas, Isaac Díaz Pardo, en contrapunto, exerceu con valentía e humildade seu espartano magisterio. Coñecedor do efémero que é o éxito, sabedor da necesidade de asumir riscos con coñecemento, mais endexamais unha cousa sin a outra. Isaac é un facho de liberdade, defensor da identidade nacional, continuador da xeneración dos precursores de Vicente Risco, de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, de Cuevillas, de Vilar Ponte, de seu camarada Luis Seoane, do noso común e entrañable amigo Pepe Núñez Búa, de seu pai Camilo Díaz, xentes nas que xermolou o sentimento dunha Galiza como ser propio, como ser enteirizo, unha terra con dereito a se facer dona do seu destino. Comprenderán que eu podería falar en termos de moito eloxio de quen teño por segundo pai, mais tendes que ter en conta que as miñas verbas non poden ser nin frías nin desapaisoadas. Pretendo, sin dúbida,
fuxir da esfera do sentimento para me fixar na esfera do pensamento. Como pintor, como caricato, como editor, como escritor, ceramista, arquitecto e, dende logo, como lúcido empresario, poucos teñen unha historia persoal tan fecunda e visionaria. Seu amigo, Valentín Paz Andrade, que o admiraba moito, chamáballe o xigante comprimido. Concibe e entende a empresa como unha unidade xeradora da redención social, factor multiplicador do benestar posto a disposición do interés común. Como xenio que é, non pode deixar de soportar incomprensión e desencontro. E nos tempos derradeiros, algunha cobarde e vil persecución mercantil. Claro, Isaac non é para todos. Non está ao alcance de cualquera. Súa forza creadora, seu apaixoado aprecio polo traballo e desinterés polos lucros persoais, fan dil un ser infrecuente e singular. Nun mundo como que nos tocou vivir, onde impera o materialismo a ultranza, onde a ética está en percurso de extinción, hai que recoñecer que alguén da camaradería humanitaria, da dimensión intelectual de Isaac Díaz Pardo, non resulta un home deste tempo. Isaac, todos, moitas gracias. Non quixera rematar este acto abusando un pouco da confianza, pedirlle a don Isaac Díaz Pardo se quere dirixirse aquí aos alumnos da Facultade de Económicas. Bueno, os alumnos xa se dan conta de que son amigos todos, non? O que dixeron é porque son amigos, Señor rector, hai que agradecerlle, señor vicerrector, señor decanos, hai que agradecerlle a universidade que fixeran estes actos que centran na miña persona, pero que verdadeiramente, sin modestia ninguna, eu que son o máis vello de unha xeneración que fixo unha serie de cousas, que fixo os Argadelos, que fixo as edicións do Castro, que fixo o Museo Carlos Maside, que represento eu. Entón, eu teño a obligación, teño o deber de dicir que eu estou representándoos a eles e que non me quero vestir coas roupas do que eles fixeron, non? Porque se eu dixera, non me recordara de Luís Seoane e de todos, sobre todo de Luís Seoane, porque foron o máis entrañable que tiñamos, pero estaba Rafael Dieste, estaba Lorenzo Varela, estaba Núñez Búa, estaba Antonio Baltar, que moi poucos conocen o valor desta xente, pero de Luís Seoane, afortunadamente, conseguimos que se fixera unha fundación e que estuvera vivo o seu nome.
Bueno, se eu non dixera que a maior parte as maiores ideas que tuvo o laboratorio de formas para recuperar estas industrias pertenecían a Luis Seoane, alguén me podría dicir, fíxate, o Isá, como se aproveita das ideas que tuveron outros, e agora ele xa se está atribuindo a él mismo. Entonces, esa é a miña postura, que creo que teño que reconocer. Desde o punto de vista, así xa, de que foi, en efecto, tuve que ganarme a vida, tuve que facerme pintor, nací en un taller, no taller de meu pai, xa desde moi pequeniño, pintaba os fondos do Estelós, e logo despois me deixou facer letras, e deixou facer cousas, de maneira que cando chega a cousa do estatuto, a maior parte dos carteles que se fixeron ali, eu estou de espaldas a ustedes, non me perdonan, pero que non sei onde poñerme. A maior parte dos carteles que se fixeron do estatuto os fixen, incluso os dous de Castelao os realicei, e si, as ideas foron de Castelao, nos dous, pero había que facelos en grande, e poñerlles os títulos, nos do Castelao, e os realicei eu. Solamente hai un cartel que meu pai me deixou firmar, que era o cartel dos comunistas, e que ese me deixou firmar. Os outros tuve que firmalos con xalo ou con tal, porque non me deixou fazer. Logo está, naturalmente, o cartel que fixo Luis Seoane do polvo ese que conocemos, que se divulgou moito, excepcional. Eu, naturalmente, tuve moito interés en poñerme en contacto con América, non solamente para montar unha industria, porque eso foi máis ben un leitmotiv para poder vivir, pero poñerme en contacto con toda esta xente que en efecto me atraía o seu magisterio e o seu exemplo digno de comportamento co seu povo. Bueno, entonces, con esta raíz desta xente, que as raíces desta xente, Luis Seoane e máis eu, fixemos unha sociedade que é o Laboratorio de Formas para recuperar memoria histórica, isto é a cousa, para recuperar memoria histórica, porque todo o que se fixo verdadeiramente é recuperar sargadelos, é recuperar memoria histórica de algo que tuvo un prestigio, tiña un prestigio e había unha añoranza para él. O Museo Carlos Maside é recuperar memoria histórica. A Edicións do Castro está para recuperar memoria histórica, é a máis violenta de todo, é a máis recuperadora. É dicir, que todo o que se fixo aquí tiña o programa ese, porque en esta xente que estaba ali exilada se preguntaban todos, eu estaba presente con eles, cando teñamos que volver a Galicia, que hai que facer? Que habrá que facer? Pois moi facilmente se contestaban eles mesmos, recuperar as cousas que foron destruídas, o Seminario de Estudios Galegos, que de alguna maneira se recuperou algo, pero privadamente, ainda que hoxe ten un patrimonio espiritual moi importante, un patrimonio cultural moi importante. Aquí creo que está o director do Laboratorio Xeolóxico de Laxe, me parece que o vin por aí, non? Polo menos o vin abaixo. Bueno, pois o Laboratorio Xeolóxico de Laxe é un valor extraordinario, pero iso non se pudo recuperar oficialmente, houve que recuperalo a pulso, houve que facer o pulso.
É dicir que o que se está facendo, o que se estaba facendo, non? O que se estaba facendo non era nada máis que cumplir unha función que era de recuperar as cousas que se habían perdido, que se habían recuperar a memoria. Bueno, desde o punto de vista empresario, desde o punto de vista estrictamente empresario, pois eu nunca me chamei empresario, eu nunca me chamei empresario, me chamei máis ben un templagaitas e un limpia merdas, que tamén son cousas útiles na empresa, porque na empresa hai moitas gaitas e moita merda, entonces templar eso e limpiar todo o que sea, eso sí que é importante, e eso non o barre nada máis que unha escoba moral, unha escoba de compromiso moral que a sociedade, non? Todo, o estou dicindo constantemente en canto a esas cosas que escribo, todo vale o enriquecimento das empresas, todo vale, é moi positivo porque o home ten un componente animal, podríamos decir, de querer vivir, de querer mellorar, de querer... E iso, satisfacendo eso, tamén se está axudando a empresa. Todo iso é válido, sempre que, ademais de ser rentable para a sociedade que faga eso, o sea tamén para Galicia. Se non é para Galicia, entonces a empresa pode ser máis ben algo negativo para ela. Perdóneme, señores, ustedes son os que saben eso, perdónenme as tonterías que poda haber dito, porque non sei outras cousas máis que... E nada máis, que teña moita sorte. Bueno, como decano, rematar felicitando a Isaac Díaz Pardo pola concesión do doutorado honoris causa e felicitarnos tamén a todos nós porque a Universidade elixirá a unha persoa tan brilante como Isaac Díaz Pardo para este mérito académico. Nada máis, gracias por todo e queda clausurado este acto, que é o que se dice nestes casos.